se ides á sede da Xunta, identificadesvos, vale, co voso DNI ou con certificado digital ou co que vos queirades, como sempre. E aquí en código do procedimento, tedes que buscar un que sexa ED001B. O único que tedes ter cuidado é, se presentastes varias instancias a distintas especialidades, a documentación tedes que achegala na especialidade que aprobastes. Pulsades aquí e descargades o que pon solicitude e comprobade que estades facendo o trámite na solicitude correcta, vale, que sexa a especialidade pola que aprobastes. Unha vez que pulsades aquí, xa digo, no procedimento ED001B, que é o do concurso de méritos. Unha vez que o atopedes, pulsades, como estou facendo eu aquí, e vais vos abrir isto. Comprobades que a solicitude sexa na que queredes realmente meter a documentación, e unha vez que o comprobastes, vale? Bueno, por se acaso alguén non sabe como comprobalo, é pulsar aquí en descargar e abrir pois o que acabades de descargar. Entón mirades aí que estea ben a vosa solicitude, que sexa esa onde queredes meter a documentación. A vos, no voso caso, a min apareceme aquí 50.000 cousas porque estou abrindo unha instancia xenérica, non estou abrindo o procedimento do concurso de méritos. Entón, a vos vanvos aparecer tres opcións só, unha que é a renuncia, outra que é recurso de alzada e outra que é esta, a achega de documentación separada da solicitude. É que tedes que pulsar, é que tedes que usar vos para meter o voso certificado médico, a vosa declaración responsable. En teoría nada máis, porque o certificado de non ter antecedentes por delitos sexuais estou seguro que case todo o mundo o autorizou xa a consulta na inscripción das oposicións. Iso de se autorizaste esa consulta ou non, tamén o podedes ver descargando a solicitude, como expliquei antes, vale? Entón nada, daríaslle aquí a achega de documentación separada da solicitude, vai vos aparecer estes avisos todos que saen, que ainda cos peches saen 1000 veces. Aquí en expediente hai moita xente que pregunta que teño que poñer en expediente? A ver, en expediente, vou abrir outra pestana da sede para ensinárvolo, senón. Vale, o número do expediente aparece aquí. Vale, se o queredes copiar, pois é este. De todos modos, aínda que non poñades nada no expediente, dá igual, porque xa estades facendo a alegación na propia instancia. Entón, aquí marcaríades 2 recrados, se non tedes que meter o de antecedentes por delitos sexuais, que supoño que non, vale? E poñedes declaración responsable. E aquí poñedes certificado médico. O certificado médico xa sabedes que serve o que che fan do Sergas, co loguiño do Sergas, non fai falta o certificado amarelo este certificado médico oficial, non é necesario, vale? Unha vez que poñades isto, aquí seleccionades o único que a vos vai aparecer, a min vedes que me aparecen 50.000 cousas, a vos só vos vai aparecer un destinatario que vai ser penso que é a Dirección Xeral de Recursos Humanos ou unha cousa así, o que vos apareza, vale? Pulsades en continuar. E agora aquí, simplemente, tedes que achegar o voso certificado. Bueno, certificado non, a declaración responsable. Sí, o certificado médico, sí. Responsable. Guardades e engadides certificado médico. Vale? E agora examinades aquí no voso ordenador onde teñades os documentos. Imaginadevos que un fose isto e outro que fose pois isto. Vale, xa estaría. Agora simplemente dadeslle aquí a continuar, chegavos o típico, bueno, comprobades aquí que enviades o que estades enviando ben, asinades e enviades, chegavos o típico mensaxe ao móvil se estades facendo isto coa chave 365, poñedes o código aquí, continuar e xa está. É así de fácil.